Boas tardes. Iniciamos esta sesión de pleno de data 17 de marzo de 2021 ás 20 horas e cos seguintes asuntos da convocatoria. Dentro da parte resolutiva, moción do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira instando a reducción da tasa por expedición de certificacións urbanísticas. Hai que votar a urgencia. Sí. E Ana, podes dar lectura para ver a urgencia? Primeiro, en data 11 de setembro de 2019 presentamos unha moción aprobada por unanimidade para reducir o importe da tasa de expedición de certificados urbanísticos que está a facer excesivamente caro o custo de agrupacións de superficies forestais e compraventa de montes no noso concello e que neste momento está tasado en 52,27 euros por certificado. Naquel momento adoptouse o acordo de instar ao Goberno a facer o informe económico desta tasa como requisito previo á rebaixa que o noso partido reclamaba. Con data 25 de xaneiro de 2021 temos acceso ao informe no que se indica que o custo total do servicio ascende a 81,30 euros por certificado urbanístico. Segundo, o informe da Tesoreira na súa introducción fala de que para a determinación do importe da tasa o artigo 24.2 do texto refundidor da Lei Reguladora de Facendas Locais sinala que o importe das tasas pola prestación dun servicio ou pola realización dunha actividade non poderá exceder no seu conxunto do custo real ou previsible do servicio ou actividade de que se trate, ou no seu defecto do valor da prestación recibida. Terceiro, sabedores de que a economía do noso concello depende en gran medida do sector forestal. Dende as administracións públicas estamos obrigados a favorecer unha explotación máis sostible non só económicamente, senón tamén medioambiental e socialmente. Esta sostenibilidade consíguese coa profesionalización e a mellor xestión do monte e para esa mellora na xestión é imprescindible favorecer as agrupacións de montes e, polo tanto, as compraventas e os intercambios de superficies forestales. 4. Dado que este certificado é o necesario para facer estas compraventas e que o seu importe é moito máis elevado que en concellos veciños, como xa puxemos de manifesto na moción presentada en setembro de 2019, presentamos este pleno o seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a reducir a tasa por expedicións de certificacións urbanísticas para favorecer a mellora na xestión forestal do Concello de Ortigueira a un máximo de 10 euros por certificado. E segundo, que esta rebaixa teña efecto nos presupostos que se aproben para este ano 2021. E vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia. E agora sobre o fondo, algún tema máis que comentar? Bueno, este é un tema que xa, para non ser reiterado, porque é a mesma vez que falamos deste tema, é da necesidade de facilitarlle á xente a xestión dos seus montes, non? E ao final, pois non pode ser que neste concello as tasas sexan totalmente desproporcionadas con respecto a concellos que temos aquí ao lado, que están cobrando pois 3 euros, 7 euros, 10 euros, 12 euros, e ao final aquí estamos cobrando, temos a tasa en 52 euros e pico. Eu entendo que os funcionarios nos digan que o precio dese servicio pois son máis de 80 euros, pero o que non entendo é que o Goberno, que son os políticos, se nega a rebaixala e adecuala ao que hai no resto de concellos que temos aquí de arredor, non? Cando o que di a lei, como leíamos no texto, é que o importe da tasa non pode ser superior ao custo, pero entendemos que sí que pode ser inferior, como é efectivamente noutras moitas tasas que hai aquí en outros concellos. Entonces, o que non entendemos é que con este tema non se quera facer política, que non se quera apoiar o sector forestal, que non se tomen decisións para favorecer os veciños de Ortigueira e que ao final falemos do sector forestal e da súa importancia en campaña, porque efectivamente é do que Ortigueira vive, pero que a hora de verdade e a hora de facer cousas pois se nos olvide todo isto e que nos quedemos de brazos cruzados. Entonces, señora alcalde, penso que xa vai sendo hora de rebaixar esta tasa e ao final esa responsabilidade de rebaixala é súa e do seu goberno. Nosotros podemos vir aquí o pleno que ven e volver a insistir en rebaixala, podemos volver a facer escritos, podemos publicar, pero ao final a responsabilidade de baixala ou non baixala é súa e do seu goberno. E ao final, pois eso, esa responsabilidade de facer política e de axudar ao sector forestal é súa. Entonces, nosotros entendemos que se esta tasa non se baixa, pois, en realidade, non se quere axudar a este sector. Bueno, iso é o que temos que decir, de momento. Ben, gracias, Isabel. Sí, bueno, eu, señora Franco, creo que está equivocada no precio da ordenanza referente aos certificados a que usted se refire.
Mire, para facer ese certificado a tasa é de 31,37. Sí, señora Franco, sí. Solicítase este informe cando hai unha compra-venta e cando o terreo é rústico, e solicítase este informe ao Concello para non se tiña que liquidar o modelo 600 que non se cobre por el nos registros da propiedade, pero sí que se aplica o punto número 10 da ordenanza número 22, o epígrafe número 3. O coste que falaba vostede de 52,27 utilízase normalmente para certificar tanto finca rústica como urbana, e é dicir, é unha garantía, por iso costa tanto, unha garantía que teñen os propietarios á hora de vender das actuacións que poden facer nese terreo, é dicir, de lindes, pois como pode ser unha casa, etc. Por iso ese coste tan elevado, porque necesita un traballo por parte dos técnicos máis laborioso. Estou de acordo en que o mellor excesivo 31,37, que é o que se está cobrando. Evidentemente, se unha persona ten 100 fincas e as quere agrupar, pois, imagínese, son 3.000 euros, non? É certo, o que hai que facer é unha memoria, un informe igual, se reducindo ese importe, pois non mermamos máis ingresos, non? Porque usted sabe que se disminuímos os ingresos e non reducimos os gastos, pois podemos afectar a estabilidade presupuestaria. Eu, desde logo, estou de acordo en 10 euros, pero eu sería partidaria, se me permite, unha opinión miña, en añadir un punto a este epígrafe 3, pois o 10, por exemplo, na que un técnico ou, por exemplo, a persoa que esteña dedicada ao punto do catastro, pois simplemente facer un certificado de se esa finca é rústica, que é porque agora mesmo se require, nada máis, facendo os costes que sabe vostede que hai que ter, que valorar, como é o correo, a limpeza, etc., para facer esa memoria justificativa dese precio de 10 euros. E eu, por iso, sería partidaria de añadir un punto número 11, por exemplo, e pospoñerlle os certificados de finca rústica, o certificado descritiva de finca rústica. Pero dicirlle que non se está cobrando os 52,27, que se están cobrando os 31,37, que é o que a vexo excesiva. Evidentemente que sí, que é excesiva se o comparamos con Mañón ou se o comparamos con Cedeira, por exemplo. E tamén dicirlle que se reducimos os ingresos, e agora vanme dicir que eu son con afán recaudatorio. Non, eu non teño afán recaudatorio. Eu que non quero é que hai unhas ordenanzas que están para aplicar. Eu dixo no outro día, traigan unha ordenanza e derogamos todo. Pero os ingresos ou buscamos por outro lado ou sirven para prestar os servicios básicos á ciudadanía. Non vayamos desvestir a un santo para vestir a outro. Entonces, creo que é unha proposta que faigo eu, pero eu, desde logo, estou de acordo en que se baixe a tasa. Sí, gracias, Gracias, alcalde, boas tardes a todos. Nosotros, cando leemos esta moción, pois o Partido Popular sempre está de acordo en que se baixen tasas, que se baixen impostos, e que se baixen ao fin e ao cabo pois todas aquelas cousas que gravan a economía das familias. Pero teño que dicir que estou de acordo con que acaba de expresar ahora a señora Rego. Isto hai que facelo sempre que haxa unha estabilidade presupuestaria, porque todo o mundo, seguramente que estamos aquí, pois todo o mundo estaría de acordo en baixar todo e non pagar nada, claro, pero iso non pode ser. Non pode ser porque iso o que facería e redundaría en un desequilibrio no Concello e iso non sería positivo. Por outro lado, nosotros sempre digo o mesmo, hai un asesor jurídico e tamén hai un asesor, unha asesora a nivel económico e que eu estaría de acordo en que estes técnicos que fixeran, se fora así o acordo, pois que fixeran un estudio, unha memoria o que fora de viabilidade
de hasta onde poderíamos baixar este imposto, se é posible baixalo, que iso tamén teríamos que velo, porque estamos sometidos a un plan de axuste e iso sería necesario que esta interventora que temos no noso Concello e máis o noso secretario que nos digan se se pode facer isto ou non se pode facer. E unha vez de ter todos esos informes na man, señora Franco, eu estou e o noso partido está totalmente de acordo en baixar tasas, pero sempre con cabeza e atendos á legalidade. Sabemos de o que se está cobrando en Mañón, sabemos do que se están cobrando nos concellos limítrofes, vemos que é unha tasa bastante importante e con un desequilibrio con estes de veciños do redor moi grande, de 20 e pico euros, e iso, pois, a nosotros estaríamos encantados en que se pudera corrixir. Pero manteño o que acabamos de dicir, unha memoria, falar cos técnicos e ver que isto se poida facer. Moitas gracias, señor alcalde. Gracias. Non sei se Ana alguna cousa máis antes de concluir. Sí, a ver, bueno, gustaría contestar primeiro. A tasa que se está aplicando agora se está aplicando precisamente porque a xente protestou, porque se lles estaba cobrando 50 e pico euros por un certificado que noutros concellos se lles estaba cobrando pois a 10ª parte. Entonces a xente protestou, buscouse outro epígrafe na ordenanza e estáse cobrando 30 e pico euros, pero en realidad o custo deste certificado son 52 euros. Outra cousa é que, polo que sea, se este aplicando outro epígrafe da ordenanza. E despois, eu, a ver, en setembro de 2019 xa plantexamos este tema, e daquela xa se falou dos informes, xa se falou de que había que falar cos técnicos, e foi o informe que se fixo posteriormente, co cual penso que darlle máis voltas aos informes pois non tería moito sentido. Ahora hai que tomar a decisión, e a decisión xa é política, xa non é técnica, xa non é dos técnicos, xa non é da interventora nin do secretario, xa é dos políticos. Entón hai que decidir se o que queremos é pois recaudar 10.000 euros máis ou se queremos empezar a facer política realmente para a ortigueira do futuro e para saber realmente a que nos queremos dedicar e de que quere vivir a xente neste concello. Esa é a decisión que temos que tomar hoxe. Non é se hai que facer un informe máis ou se temos que ver se 10.000 euros de máis recaudación nos van a estropear as contas do Concello ou non. Aquí hai que empezar a tomar decisións políticas e esta é unha decisión política. Se non se toma é porque políticamente non se quere tomar. Bueno, vale, as cousas, estou de acordo. Eu, como todos vosotros, estou de acordo que vende moi ben políticamente e decir que os veciños paguen menos. Eso é verdade. Eu dixemos, creo que o dixemos todos en campañas electorales. Despois hai outra parte é se se pode facer ou non se pode facer. Porque tamén, contestando a Ana Franco, desde a oposición podese pedir de todo, eu tamén o fixen. Non vai ter que dar o paso directamente, que non vai ter que dar vai ser o goberno, e o goberno vai ver se se pode facer ou non se pode facer. Visto desde a oposición, podemos pedir que non se cobre nada, cero. Non vai pasar nada, absolutamente nada. E cara ao que poden estar escoitando os veciños ou veciñas nosos, pois vale, e vende moito. Pero despois hai que ver se iso se pode facer. Nos pedimos os informes no seu momento, non teño ningún problema en volver a pedir os informes de intervención, temos que respetar os informes de intervención, diga o que diga. E bueno, se os informes de intervención son favorables e nos permiten a todos dar este paso e facer esta reducción, facémoslo. E se non o podemos facer, pois non o podemos facer. Que máis quixéramos nosotros que reducir a tasa? Dende logo, eu podo pedir un informe outra vez, agora hai unha interventora nova, vou no pedir outra vez, vamos a ver que digo o informe, e según digo o informe de intervención, respondemos, porque o resto podemos pedir moitas cousas. Favorecemos a veciños e veciñas do Concello de Ortigueira, tamén a xente de fora que liquidan aquí. Tamén hai algún tema que sí que temos que ver antes de modificar a ordenanza ou de non. Hai provincias onde non están facendo este trámite. Diríxense directamente á Triga, a Axencia Tributaria Galega, presentan a documentación e ela quen resolve. Por exemplo, Viveiro simplemente, que está aí ao lado. E non pagan esta tasa.
Eu creo que aquí que é algo que si na provincia de Lugo vale, pois hai que mirar que si na provincia de Coruña vale tamén, que ten que valer. Entonces, eles son os que directamente din si é rústica e non é rústica e o rexistro lles vale. Hoxe non está Ángel, que non puido estar, senón explicábamos como fan outras provincias. Pero, bueno, no obstante, nós facemos os nosos trámites e traballamos nas dúas vertientes ao mesmo tempo. Si dirixíndose á triga excusan de pagar nada, porque están pagando. Eso por un lado. E por outro lado, Ana, eu pensei que xa o trouxe aquí varias veces, sei que é un tema que vende bastante, todos queremos rebaixar as tasas, pero se os informes nos din que non podemos rebaixalas, non podemos rebaixalas, por moito que as pidamos. Entón, pedirei outro informe á nova interventora e veremos a ver se coincide co anterior ou non coincide co anterior, simplemente. Bueno, sería bom entón esperar por ese informe ou... Faremos as dúas cousas ao tempo. Por un lado, ver por que na provincia de Lugo non están pagando isto, si é directamente a triga a Axencia Tributaria Galega da Consellería de Facenda quen determina o tipo de suelo, se é rústico ou non. Eso por un lado, e por outro lado pedimos solicito mañán a intervención, un novo informe e que se nos pronuncie a intervención e miramos. Vale. Non, eu decía para votar agora, isto. Si o mellor... Claro, o noso voto non vai ser en contra, vai tampouco a favor, vai ser a abstención hasta continuar con isto, claro. Xo anuncio o voto, pero podemos facer a votación e listo. Votamos o... Sí. Home, me pareceme como o outro día, non? Sin conocer os eses, ao mellor si eso tarda poucos días... Si queren deixar o punto sobre a mesa, é a nosa... a propoñente da moción que ten que dicir se deixa o punto sobre a mesa ou non. O informe está. A moción teñena os tres partidos dende hai máis de un mes. Sí. Tampouco non me parece de recibo que viñamos aquí agora como se non supere nada desta moción a pedir que quede derriba da mesa porque din que... Pero o informe non é favorable. No, o informe nin é favorable nin deixa de ser favorable. O informe di o custo do servicio, pero tamén di o seu informe que a tasa non poderá exceder do custo do servicio. Iso que di literalmente. Entonces, desde logo, quero que se vote a moción. Sí, votamos a moción. Nos seguimos cos trámites como dixen, por parte do goberno, pero si votamos a moción. A moción é súa. E logo votos a favor da moción. Votos en contra da moción? Abstencións? Siguiente moción. E moción do Grupo Mixto Primeiro Ortigueira instando os establecementos de beneficios fiscais e tarifas reducidas para familias numerosas nos tributos e prezos públicos municipais e outras medidas de incentivo da natalidade e conciliación. Sí, tens a palabra para a parte de urxencia. É de todos coñecido o declive demográfico que sufre o Concello de Ortigueira con unha perda de población importante que ano tras ano afecta tanto a economía como ao benestar dos nosos veciños. Esta perda de poboación tradúcese en moitas ocasións en perdas de postos de traballo, así como a disminución de ingresos públicos, o que incrementa o deterioro da economía e provoca un círculo vicioso de despoboación ao que hai que intentar poñer freno na medida do posible. Unha das solucións para fixar poboación no rural pasa por instaurar políticas que favorezcan que as familias, e sobre todo as familias numerosas, teñan o respaldo das administracións públicas. A Lei Estatal 40/2003 de 18 de novembro de protección ás familias numerosas, no seu preámbulo, di: dentro de las diversas realidades familiares, las llamadas familias numerosas presentan una problemática particular por el coste que representa para ellas el cuidado y educación de los hijos o el acceso a una vivienda adecuada a sus necesidades. Estas circunstancias pueden implicar una diferencia sustancial con el nivel de vida de otras familias con menos hijos o sin ellos. En este sentido, no debe olvidarse que el artículo 9.2 de nuestra Constitución establece el principio de igualdad material, que debe llevar al legislador a introducir las medidas correctoras necesarias para que los miembros de las familias numerosas no queden en situación de desventaja en lo que se refiere al acceso a los bienes económicos, culturales y sociales. A Lei Autonómica 3/2011 de 30 de xuño de apoio á familia e á convivencia de Galicia no seu capítulo 2 recoñece as familias numerosas como grupo de especial consideración que merece dunha protección especial.
Por último, a Lei 5/2021 de Impulso Demográfico de Galicia, aprobada fai tan só uns días, fala tamén do apoio específico ás familias numerosas en atención á súa especial contribución á sociedade, dada a súa aportación ao relevo xeracional, así como a pretensión de impulsar as actividades económicas no medio rural e costeiro non urbano, máis aló do ámbito agroforestal e marítimo pesqueiro, buscando unha modernización e diversificación da súa estructura económica que garantice a sostenibilidade social, económica e medioambiental. Según di a Asociación Galega de Familias Numerosas, as familias numerosas constitúen un colectivo de gran peso no conxunto da sociedade, tanto en temas cuantitativos como pola súa achega económica e social. Son grandes consumidores, actúan como motor económico e social en base ao capital humano que achegan, algo de vital importancia en moitos municipios galegos ameazados por un grave despoboamento como é o noso. En Ortigueira hai 38 familias numerosas, das que 34 son familias de categoría xeral e 4 de categoría especial. Son as únicas que garanten a sustitución de poboación para o que son necesarios 2,1 fillos por familia. Achegan poboación activa e, por tanto, contribúen máis que ningún outro grupo a construir o futuro. Se queremos fixar poboación e revertir o desplome demográfico no noso concello, debemos empezar por adoptar medidas de apoio ás familias, en especial ás familias numerosas. Por todo isto, propoñemos ao Pleno o seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a incluir en todas as ordenanzas de tasas e precios públicos descontos mínimos do 50% para familias numerosas de categoría especial e do 30% para as de categoría xeral, ademais dos descontos que actualmente se aplican por renta ou outros conceptos. Segundo, instar ao Goberno Municipal a aplicar o desconto permitido pola Lei Reguladora das Facendas Locais no Imposto sobre Bens Inmobles, artículo 74.4. Las ordenanzas fiscales podrán regular una bonificación de hasta el 90% de la cuota íntegra del impuesto a favor de aquellos sujetos pasivos que ostentan la condición de titulares de familia numerosa. Si este desconto é condicionado á renta, que a renta considerada sexa a renta neta per cápita. Terceiro, instar ao Goberno a adaptar os baremos de bonificacións ás familias á renta neta per cápita en lugar de ingresos por núcleo familiar como se ven facendo ata agora, en todas as axudas e bonificacións que utilicen a renta como valor de referencia. Cuarto, instar ao Goberno a instaurar de novo axudas á natalidade como se fixo en anos anteriores. Quinto, instar ao Goberno a favorecer políticas que axuden á conciliación laboral e familiar para todas as familias do Concello de Ortigueira. E sexto, que para a adopción de todas estas medidas se teña en conta o asesoramento da Asociación Galega de Familias Numerosas. Isabel? No, pero non votamos a Sí, moción. votamos moción. Vamos a votar urxencia, vamos a favor de urxencia. Sí, Ana, votamos. Algo máis sobre o fondo? Bueno, prefiero que falen eles e despois... Sí, Vale. Bueno, pois eu como dixen anterior, evidentemente, pois, a mí me encantaría baixar os impostos, non? Esta exposición de motivos corresponde á ordenanza fiscal número 1, que é a reguladora do imposto sobre bens inmuebles, que aí parte da bonificación que pretende vostede xa está coberta. Decirle que eu no tempo que estuve de concelleira de Facenda naide solicito dita bonificación. A mellor me vai dicir vostede que ao mellor os criterios pois eran un pouco excesivos. Eu quero entender que vostede o que pretende é modificar esta ordenanza, non? Vale. Bueno, agora en plan un pouco anecdótico, os que temos un e dous fillos tamén aportamos ao relevo xeneracional. Non lle parece? E eu volvo a dicir o mismo. A mí pareceme ben que se reduzcan todas as tasas e as ordenanzas. Repito que concretamente a min dime que son 37 familias as que son numerosas, pero bueno, a mellor temos variación de fontes de datos, non? A mí gustaríame que vostede propoñera ao mellor unha moción para a axuda de emerxencia social, que sería tamén moi necesaria, pero xa que estamos falando destas, ás veces a axuda ás familias numerosas non costa cartos, é dicir, ás veces ter prioridade ao mellor cando se fai a conciliación e as actividades de tempo libre, ter prioridade á hora da matriculación nas escolas deportivas, na Valescola ou en outros tipos, incluso tamén facer plazas de aparcamento máis amplias, porque todos sabemos o engorroso que é estar cos carritos, baixar a un neno. Hai veces que se poden facer cousas, axudar as familias
numerosas sin necesidade de gasto, non? Co punto 3, instar e adaptar os baremos de bonificacións a rentas per cápita, eu tamén sería a favor do patrimonio, porque ás veces hai xente que non ten as rentas, pero ten un patrimonio para poder, e ao mellor hai outras familias monoparentales ou con dous fillos que lles chegan, por iso sería ben as axudas de emerxencia social. Estar ao goberno a instaurar de novo as axudas de natalidade era unha proposta que fixo os centristas e no presuposto do 2017 posiba. E despois, con referencia ao punto 5, xa que vostede engloba un pouco todo, non, de axudas a varios colectivos, pois eu tamén me gustaría instar e tamén ofrecerme a traballar nunha política non só de conciliar a vida laboral na crianza dos fillos, porque se nos aveciña os que traballamos e a xente o cuidado dos nosos maiores. É dicir, dentro dun tempo nosotros vamos a estar traballando e necesitamos cuidar aos nosos maiores que ello debemos, fundamentalmente porque se algo somos gracias a eles, e eu creo que hai que traballar de cara ao futuro en solicitar axudas e tamén esa conciliación para o cuidado dos nosos maiores que non nos queda tan lonxe. Non teño máis nada que decir. Gracias, señor. Gracias, señor alcalde. Decirle, antes de comenzar a miña intervención, que os hosteleros están moi enfadados porque estaban tendo unha reunión e foron desaloxados pola policía local. Entonces, si queremos solucionar, pois estaban nun espacio aberto e eu creo que outro día se estuvo aquí e non pasou nada, estuvo vostede na reunión, non entendo por que non se puido facer a reunión. Atenda a moción. Bueno, lle digo que está pasando eso e me está mandando cosas, entonces quero decir que non parece lógico, non? Pero bueno, deixando eso a un lado. Señora Franco, estou completamente de acordo co señor alcalde. Estou de acordo porque si todo van ser extensións fiscais ou reducción de tasas ou tal, claro, vai ser complicado recadar algo, non? Estamos de acordo. Como non vamos a estar de acordo? Estamos de acordo. Pero a mí me parece extraño que o faga vostede, que outro día, iba a decir a semana pasada, axudou vostede a aprobar un presuposto que leva ningún euro en emerxencia social. Entonces, a mí me extraña moito esta cuestión que ahora lle veo a vostede, porque, bueno... Bien, primeiro, ten razón a señora Rego, pode haber familias numerosas que teñan moito patrimonio e non necesiten eso. Volvemos ao de sempre. Para iso temos aquí uns asesores xurídicos e económicos, que sean eles os que vexan, mediante, pois, unhos informes, quen pode ou quen non pode ter dereito a estas axudas que entendemos dentro do Partido Popular que nosotros estamos de acordo. Hai moita realidade, sabe vostede, tamén o traía eu, como a señora Rego, facer exencións a hora de entrar en certos dependencias municipais onde se fagan actividades no gimnasio, cando se abra a piscina, si se abre en algún momento, todas estas cuestións nosotros estamos de acordo. E logo, o relevo xeneracional, pois sí, é verdad que unha familia que ten 3 fillos, tal, pero eu teño 2, o outro ten 1, o que non axuda é o que non ten ningún, ese non, pero o resto sí, o resto tal, por ese lado, pois, e entendo tamén que Ortigueira ten un problema demográfico como ten Galicia e outras regións de España, non? Por lo tanto, estamos de acordo no fondo, pero temos que falar cos nosos asesores xurídicos e cos nosos asesores a nivel económico para ver se isto no Concello de Ortigueira se pode levar a cabo ou non. E se é que se pode levar a cabo económicamente sostible, pois non hai ningún problema e todos estamos de acordo en baixar impostos e cobrar menos tasas ás familias numerosas e ás que non son numerosas tamén, se hai cartos para eso. Moitas gracias, señora alcalde. Gracias a usted. E, bueno, recordar sempre que o que se deixa de ingresar por un lado hai que recaudalo por outro, eso sempre, porque despois todos somos os primeiros en pedir que hai que facer máis cousas e as cousas fanse se temos recursos, se non temos recursos non se fan.
Bueno, e logo hai que mirar de que todo o que se fai sea justificado. O mesmo que dixe no punto anterior, o grupo de goberno intentará fomentar todo o que sexa beneficio dos nosos veciños e veciñas. Que dúbida cabe que o asentamento de poboación contribui ao progreso de Ortigueira. Pero tamén somos conscientes da limitación dos recursos que temos e debemos facer bon uso dos mesmos fixando prioridades. Neste sentido, estimo que as axudas ou bonificacións que den no Concello se deben ser o máis social posible, chegar ao maior número de persoas, e para iso deben terse en conta outros factores, entendo, como poden ser as situacións de risco de exclusión social, os ingresos e, polo tanto, as necesidades das familias con independencia de si son numerosas ou non son numerosas. A veces sofren máis familias sin ser numerosas que as que son numerosas. Entón, temos que mirar cada caso en particular e axudar a quen de verdade o necesita. O noso voto aquí vai ser a favor de estudiar esta posibilidade, esta moción, pedir os informes aos servicios de intervención e secretaría, como sempre debemos facer, dentro do goberno, ou que este goberno vai ter que facelo tamén, xa que algunha das medidas que propoñen, como a da axuda a natalidade, teñen algúns informes negativos por non entrar dentro de competencias municipais. Entonces, temos que ver de poder cumplir e hasta onde podemos cumplir. E despois, por outro lado, darlle axuda e axudar a quen de verdade necesite, numeroso ou sin ser numeroso. Nada máis, sí. Sí. Gracias, señor alcalde. Bueno, gustaríame facer unha serie de aclaracións de algunhas cousas que se comentaron aquí. En primeiro lugar, o espírito destas axudas, tanto das axudas á natalidade, como decía a señora Rego, como deste tipo de axudas, é fomentar a fixación da poboación en Ortigueira. Si é posible que máis familias se asenten en Ortigueira, o que repercutiría, xa sei que ao corto plazo vostedes o que lles vai, o largo plazo non o veis, pero o que repercutiría a largo plazo na economía de todos, e incluso en recaudar hasta máis impostos. Porque eu ás veces, cando falamos de cousas e vostedes falan, teño a sensación de que aquí máis que políticos somos recaudadores de impostos, nada máis. Porque ao final, facer política non é recaudar cantos máis impostos, porque para iso deixamos os funcionarios, que seguro que o fan estupendamente, pero fai falta facer política de vez en cando. Estamos falando de 37 ou 38 familias numerosas. Como decíamos antes, non creo que nin que os certificados nin que as axudas ás familias numerosas vayan a causar unha bancarrota nas contas do Concello, non? Eu, penso que non debe ser ese o problema. Entonces, igual que decía antes, o que temos que pensar é se facemos política ou facemos de recaudadores de impostos. É o que hai que decidir. Eu entendo moito, sí. Podo facer un añadido? Home, Ana, señora Franco, eu entendo, pero que a natalidade fixe población, pero eu creo que as axudas que poidan dar os concellos como aquí, que son 300 euros, naide se plantea ter un fillo. Pero bueno, sí que é certo que é non sei, unha axuda, non? Unha axuda para un mes, unha axuda. E agora, con referente a isto, señor alcalde, usted recorda o que me dixo no outro pleno, verdad, que eran os presupostos? Recordo que no outro pleno me dixo que eu tiña un afán recaudatorio. Acórdase? Señor, pasou unha semana, ve como o que me día vostede definitivamente xa... A moción repite. Sí, pero bueno, non entendo. Bueno, entenderá e non ruego, non se preocupe. Que mezcle unha cousa con outra. Nada, non se preocupe. Ana, eu non vexo a corto, teño luces largas, e vexo as largas, pero cando se pode. Se nosotros agora nos poñemos a reducir tasas, a reducir impostos, xa lle dixen antes que, bueno, pois, dende o seu posto, é moi normal pedir eso, eu tamén o pediría. Pero despois, que non ten que executar, de momento, estes días, polo menos, é o goberno. Temos que mirar se o podemos facer ou non o podemos facer. Logo, como lle dixen, todo o que son reducións e todo eso hai que facelo da forma máis xustificada posible. Estou de acordo ca razón de que cobrando menos é moi posible que ingresemos máis. É moi posible, estou totalmente de acordo e seguro que sí.
pero iso temos que ir facendo pouco a pouco e ir sustituindo uns ingresos por outros, ou ir quitando, como fomos quitando todos estes anos anteriores, quitándonos dunhos gastos para ir podendo soportar esas baixadas de ingresos. Non é tan fácil. Eu non puxen os impostos, como dixen no pleno dos presupostos, non puxen os impostos ao 4% do ICIO, e en ese momento votamos en contra, porque era moito, nin tasas como rodaxe, pero desde que están instalados e despois acometeron uns gastos en contra deses ingresos, ahora mismo hai que ir revertindo esa situación, pero pouquinho a pouco. Pero si son, creo que me parece que non sei se seremos logo todos da mira, de que poñendo unhas tasas máis asequibles, posiblemente ingresemos máis. É o caso dos rodaxes. Ese é un exemplo clarísimo. Como yo se temos un rodaxe máis baixo, pois a xente anímase a quedarse aquí, se non vais. Estou de acordo, pero pouquinho a pouco sí que o iremos facendo. Como dixen, neste caso o noso voto é a favor, previo pedir os informes dos técnicos, que senón ao final todo o que facemos, logo se eles nos informan en contra, non podemos facer. Vale. Vamos a... Sí, vamos a... Nada, eu dicirle simplemente que o Partido Popular mira a largo plazo. Non sei por que dice vostede que ni se atreve a decir iso, porque eu non me atrevería a decir que primeiro Ortigueira mira a corto plazo. No. Nosotros intentamos facer políticas a largo plazo, sobre todo no ámbito social. Vostede, outro día xa lle dixen que axudou a sacar uns presupostos que non levan ningún euro en emergencia social. Por tanto, non me diga que vostede está mirando a largo plazo. E logo estou co alcalde outra vez totalmente de acordo, que hai que falar que noso ao gabinete económico e que emitan os informes e que digan se é correcto. Todos vamos a decir que isto está perfecto e favorable, e como non vamos dicir? Claro que sí, ojalá non pagáramos nada, pero non é así. Gracias, señor alcalde. Gracias a vostedes. Bueno, pasamos logo a votación. Votos a favor? Moción, punto número 3, moción do Grupo Popular instando ao Goberno de España ao establecemento dun sistema de bonificacións nos peaxes da AP9. Sí, moitas gracias, señor alcalde. O Grupo O Grupo Municipal do Partido Popular de Ortigueira, a través do seu portavoz José Valentín Galvin Fondevila, o amparo do disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das entidades locais, presenta ao Pleno Municipal o seguinte: moción para pedir a aplicación inmediata das bonificacións na AP9. A autoestrada AP9 é unha infraestructura básica e vital de dinamización económica e social da nosa comunidade autónoma. É un eixe vertebrador que percorre a xeografía galega de norte a sur, na súa franxa atlántica, na que se concentra alrededor do 60% da poboación e que conecta 5 grandes cidades galegas: Ferrol, Coruña, Santiago, Pontevedra e Vigo. O Goberno de España anunciou a finais do pasado ano, coincidindo coa presentación dos orzamentos xerais do Estado do ano 21, unha serie de actuacións sobre as peaxes que non se están a aplicar nesta autoestrada, como a bonificación das tarifas e a invalidación das súas extraordinarias anuais. Pero a pesar dos anuncios e promesas feitas, o Goberno de España non só non cumpriu ningún dos seus compromisos, sino que permitiu a empresa concesionaria aumentar as tarifas, desoindo o ditame do Consello Consultivo de Galicia, que considera este incremento extraordinario nulo de pleno dereito. Esta suba, que se está a aplicar dende o pasado 1 de xaneiro, ven a sumarse a realizadas en anualidades anteriores en virtude dos incrementos extraordinarios que autorizou o Goberno Socialista de España, a través de 2 reais decretos aprobados en 2011 e 2018, e coas que se compensa a empresa concesionaria polas obras de ampliación realizadas nesta autoestrada. Así, no ano 18 incrementáronse as tasas nun 2,15%, no ano 19 un 3,55% e no ano 20 un 2,69%. Neste ano 21 casi un 1%, algo que, como é lóxico, está a producir un gran impacto á cidadanía e ás empresas de Galicia, e tarifas que seguirán aumentando progresivamente no futuro en virtude desas subas extraordinarias autorizadas por gobernos socialistas. Esta suba das peaxes redunda nun agravio comparativo do que vimos sendo obxetos galegos con respecto ao resto de autoestradas
de competencia da Administración Central, posto que a tendencia a eliminar ou rebaixar as peaxes todo o contrario do que se está a facer en Galicia. Ata tal punto que, na AP9, foi o pasado 1 de xaneiro a autoestrada estatal que máis subiu as súas peaxes e que converteu nunha das máis caras de España. Ademais das deficiencias detectadas na autoestrada, que poñen en dúbida a seguridade e calidade do servizo, continúa sin liberarse as peaxes prometidas e pendentes dende o ano 18. Non podemos esquecer tampouco que a AP9 é unha infraestructura incompleta, na que acumulan retrasos importantes obras pendentes como a ampliación da avenida de Alfonso Molina e o vial 18 na Coruña, o remate da saída en Ferrol e o enlace orbital en Santiago, tamén a remodelación do nó de bombeiros en Pontevedra ou a integración urbana en Vigo. Xunto con todo isto, o Goberno de España desoe os chamamentos da Xunta de Galicia de convocar a Comisión Conxunta sobre a AP9 para abordar as bonificacións e para avanzar nas negociacións sobre as transferencias a Galicia da titularidade da autoestrada. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Ortigueira presenta o seguinte: proposta de acordo. Instar ao Goberno de España, primeiro, ao establecemento inmediato dun sistema de bonificacións de peaxes na AP9 que rebaixe o custo da autoestrada e o seu impacto nos petos das familias e na competitividade das nosas empresas e do noso territorio. Segundo, a deixar sin efecto as novas subas extraordinarias previstas para financiar as obras de ampliación da autoestrada. E por último, a convocar a Comisión Conxunta da AP9 para abordar coa Xunta o modelo de bonificacións e para avanzar na transferencia a Galicia da titularidade da autoestrada con todos os recursos necesarios para acometer as obras pendentes e para a súa axeitada xestión. Ortigueira, 25 de febreiro do ano 21. Ben, vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Alguma cousa máis? Si queren falar eu estivo para non intervir. Facemos ronda. Bueno, eu estou de acordo en que todas as medidas e as bonificacións que se poidan facer, pois que se faigan, e se é a AP9, pois sí, además creo que hai un acordo entre o Ministerio de Transportes do Partido Socialista xunto co presidente da Xunta, e entonces eu creo que isto é unha boa proposta e que chega a un acordo entre o Goberno Autonómico e o Goberno Estatal, que mellor, non? Que dunha vez por todas se deixe de ver as rivalidades entre os azules e os vermellos. Non ten nada máis por aí. Non, como repito o que dixe no outro pleno, as mocións que veñan de Madrid e de Santiago non vamos entrar a debatirlas. Ben, rematas tú? Sí. Bueno, vamos a ver. Bueno, eu, con respecto a esta moción, como decía Isabel, as últimas noticias, pois xa temos que o ministro se compromete con o presidente da Xunta de Galicia a aplicar bonificacións nos peaxes da AP9 que entrarían en vigor este verano. Non só fixo as declaracións o señor Ábalos, senón que tamén as fixo Alberto Núñez Feijóo. Por eso entendo que neste momento a moción xa non ten sentido, diría que se retirara, non digo que se retire. O noso voto, como é un tema que está en trámite, non é en contra, porque todos somos usuarios nun momento ou do outro da autopista, e hai moita xente que fai con moita frecuencia e na súa nómina supón moito gasto. E votaremos a abstención, pero xa entendendo que o trámite xa está posto en marcha e, como dixo Isabel, pois é bom que haxa un bon entendimento entre as dúas administracións, estatal e autonómica. Na retiramos porque o acordo que se chegou, e que está pendente para o segundo semestre deste ano, non fala de todos os puntos que veñen nesta moción, por eso a seguimos mantendo e non a retiramos. Para dicir así un pouquinho, damos conta de que moitas empresas van pola AP9, porque sabemos que ali hai grandes empresas, hai moito transporte e moita xente que utiliza a autopista, aparte dos usuarios que van a Santiago a traballar ou tal. Por lo tanto, todo o que sea unha rebaixa desta infraestructura
o Partido Popular está de acordo. E entendemos tamén, e lle traigo aquí o recorte, no Parlamento de Galicia, fai poucas datas, os partidos do Parlamento Galego, PP, BNG e PSOE, instan ao Goberno a que se aplique de inmediato a reducción de pago na autoestrada contemplada no orçamento do Estado. Quer dicir, que todos, incluído o BNG, que o BNG, por certo, votou os presupostos do Partido Socialista dicindo que isto iban a conseguir e ao final pois non conseguiron absolutamente nada. E foi un tema do presidente, como dixo o señor alcalde Alberto Núñez Feijóo, que foi a Madrid e traixo esta xestión conseguida. E a señora Franco decide que estas mocións sí que lle repercuten aos veciños, porque a xente de Ortigueira tamén vai pola autopista. Entón, este tipo de mocións que traen a veces o Partido Socialista e que traemos nós, pois sí lle van a repercutir a aqueles usuarios como a min ou como a outra xente que habitualmente vai por esta infraestructura e vai a ver como se non se lle aplican estas tasas, pois vai a pagar menos neses peaxes. Por lo tanto, o que se aproba aquí en Ortigueira sí que tamén pode beneficiar aos nosos veciños, ainda que sea en Santiago ou en Madrid. Moitas gracias, señor alcalde. Claro, no obstante, Valentín, de respetar as decisións de cada persoa. Cada un ten a súa decisión e entre todos somos compañeros de corporación. Correcto. E debemos respetarlos. Bueno, votamos logo votos a favor, votos en contra, abstencións. Voto a favor e con abstencións. Sí. Siguiente punto, moción do Grupo Popular instando... Seis abstencións. Sí. Bueno. Moción do Grupo Popular instando ao establecemento e abono de subvencións nominativas a favor de Aspromor e da Cofradía dos Pescadores de Espasante. E ten a palabra, Valentín. Muchísimas gracias, señor alcalde. José Valentín Calví Fondevila, concejal y portavoz del Grupo Municipal del Partido Popular de Ortigueira, conforme a lo previsto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, presenta al próximo pleno municipal la presente moción. Varias asociaciones y colectivos pertenecientes al Concello de Ortigueira perciben anualmente subvenciones nominales, con cargo a los correspondientes presupuestos de los distintos ejercicios, destinadas a paliar o colaborar en los gastos de sus actividades, las cuales son abonadas, estando sujetas a su preceptiva justificación. En el ejercicio 20, por parte de la alcaldía, unilateralmente se suprimen dichas ayudas a varias de estas entidades, sufriendo algunas de ellas graves distorsiones económicas derivadas de esta decisión. En concreto, las más afectadas posiblemente fueron tanto la Asociación Aspromor como la Cofradía de Pescadores de Espasante, ya que ambas desarrollan actividades económicas y de las cuales sí depende la economía de bastantes familias que mantienen con ellas su relación laboral. Estas dos entidades vienen percibiendo del Concello de Ortigueira sendas subvenciones nominativas desde hace ya más de 10 años. En el ejercicio 20, con el presupuesto prorrogado, las cuantías establecidas de estas ayudas ascendían a 35.000 euros a la Asociación Aspromor y a 18.800 euros a la Cofradía Espasante respectivamente. El acuerdo que traemos aquí es proponer al Gobierno Municipal se proceda a la disposición y abono de las subvenciones nominales a Aspromor y a la Cofradía de Pescadores de Espasante, correspondientes a los ejercicios 20 y 21 por importes totales de 70.000 euros y 37.600 euros respectivamente, a través de los mecanismos pertinentes en ejecución del presupuesto, con modificaciones de las bases de ejecución del presupuesto municipal a través de la modificación con minoración de otras aplicaciones, en el empleo de superávit presupuestario y o contemplando la presente evolución en este nuevo presupuesto que ahora ya sabemos que ha salido. Ortigueira, 11 de febrero del año 21. Bien, vamos a votar a ausencia. Votos a favor da ausencia. Ben, Isabel. Empezou? Sí, Valentín, non estamos... Bueno, está claro que o gran damnificado, os grandes damnificados do ano 2020 foi Aspromor e a Cofradía de Pescadores, entre outras asociacións, pero estas fundamentalmente. Señor alcalde, esta concelleira desde xaneiro do 2020, comisión tras comisión, pleno tras pleno, e están de testigos
a maioría, todos estes concelleiros, a excepción das novas incorporacións, de que esta concelleira solicitou a modificación da base 33 todas esas veces. Todas esas veces. E consta en acta e consta nos plenos. Non sei que cambiou desde o 19 ao 20, sí que sei que cambiou. O 19 era ano electoral e vostede non lle fixo falta recordarlle que había que modificar a base 33 para que Aspromor cobrara, se firmara ese convenio e cobrara esa cantidade dos 35.000 euros. Non lle fixo falta avisalo. E este ano, avisando pleno tras pleno e comisión tras comisión, vostede non se acordou de Aspromor. Vostede que sempre dixo que estaba moi sensibilizado con ese tema e a cofradía despasante pois o mismo. Entón atopámonos no mes de outubro ou novembro en que xa prácticamente non se pode facer nada. Isto que no mes de outubro, no último pleno, volvino a resaltar e vostede pois fixo caso omiso. Non lle bota culpa a naide cando sale o titular en decembro que non sabe o que pasou. Mire, as subvencións nominativas son competencia da alcaldía e vostede decide se as dá ou se nas dá. E neste ano vostede decidiu non darlas, simplemente así, porque os presupostos estaban prorrogados e a consignación estaba aí, menos a das Aspromor que había que añadirlle hasta os 35.000 euros, como vostede se acordará, por ese acordo que tuvera cos dísculos no pleno de abril do 2017. Mire, esta consecuencia resulta que fai que o cierre provisional das contas das Aspromor do ano 2020 arrollen un saldo negativo, cando as contas do ano 2019 teñen un saldo positivo. Iso é o que lle pasa a Aspromor agora mesmo. Pero, no mes de decembre, nun xa momento de intentar buscar unha solución, non? Vostede, señor alcalde, como sempre, saca, como se acorda de Santa Bárbara cando trona, saca da chistera unha partida de emergencia social para Aspromor, por intentando remediar pois esa deixadez pola súa parte, que volvo a dicir, competencia da alcaldía conceder as axudas nominativas. Bueno, pois solicítase esa axuda de emergencia social e a vista está aquí este decreto que di que isto está firmado do 30 de decembro e que unha vez que acepten a emerxencia, pois ordenar o pago de 2.870 euros. Hoxe, exactamente, non sei exactamente se xa se cobrou se non, pero dicirlle que se estaba tan sentido con este tema, o 11 de marzo todavía Aspromor non cobrara os 2.870 euros. Despois, sí que nas reunións dos presupostos, e así o dixemos, se pretendía eses 70.000 euros e os 25.000 para a cofradía, que é certo o que dixo nese momento o señor Calvín, non lle está dando nada. É dicir, no ano 2020 vostede non lle deu esa asignación. Aí díxose que había que falar con eles. E aí díxose tamén que había que intentar poñerse de acordo para negociar. E vostede cansouse de dicir como que Aspromor non xustificaba ben, que había que axudarlles. Mire, Aspromor está cansado de solicitar axudas ás distintas administracións. Cansado. E que sea o Concello de Ortigueira o que lle poña impedimentos para cobrar as axudas, cando temos o Concello de Cariño, que non teñen problema ningún, e o Concello de Mañón, que tampouco, sendo que o Aspromor está asentado aquí, neste Concello. Pero se foi damnificado Aspromor, doblemente damnificado. Hai 6 meses que temos os informes xurídicos encima da mesa para intentar darlle unha solución aos terreos. Pois, señor alcalde, estamos esperando que nos reúna para ver que solución lle damos. E seguramente Aspromor
tamén está esperando esa iniciativa por parte do goberno. Señor alcalde, que máis que quero dicir? Era ben que nunha cura de humildade vostede dixera que se equivocou e que deixara de botarlle a culpa como foi nese momento e despois todo o que conlevou, porque despois de que vostede dixera eses comentarios na prensa, non vou dicir aquí o que aconteceu no seu grupo de goberno e tampouco na súa executiva. Nestas políticas, señor Muras, e volvo yo a decir, é cando se ve a política socialista e a política murista. Non teño máis nada que dicir. Gracias, señor alcalde. Bueno, nosotros estamos totalmente de acordo con esta proposta. De feito, nos presupostos eses que se aprobaron a semana pasada, nos que o noso partido se abstuvo, pois se esos presupostos non salían adiante, non habería unha partida de 70.000 euros para Aspromor, nin unha partida de 25.000 euros para a cofradía. Eu quero lembrar aquí que o Partido Popular votou en contra dos presupostos, de todos eles, tamén da partida de 70.000 euros para Aspromor e tamén da partida de 25.000 euros para a cofradía. Entonces, bueno, hai que ser un pouco coherentes. De todas formas, eu quero recordar aquí o que falamos outro día con respecto a este tema, é que, como decíamos, non vale só incluir as partidas no presuposto. Eu quero volver a reiterar a importancia de falar con Aspromor, de acordar o convenio canto antes para que cando o presuposto este aprobado poidamos firmar ese convenio e que Aspromor poida cobrar o porcentaxe que lle corresponda o antes posible. Entonces, volvo a reiterar ao señor alcalde esa petición. Nada máis. Sí, non me mato sí, como que sí. Sí. Bueno, vamos a ver. Decir unhas cousas. En primeiro lugar, decirles que esta moción neste momento pois non ten ningún sentido. Dado que xa o presuposto o orzamento do 2021 xa contempla estas subvencións que contempla a proposta de goberno. No momento vi sobre a mesa a proposta do Partido Popular sobre as cantidades que se iba a dar a Aspromor. O orzamento foi aprobado na sesión plenaria do día 11 de marzo. Por certo, como di a señor Franco, que vota en contra do Partido do Grupo Popular e tamén de centristas. Bueno, e cando votan en contra o presuposto, votan en contra a todo, absolutamente a todo. Non están de acordo con estas partidas. O caso importante é que neste momento, cando entre en vigor o orzamento, que desexamos que entre canto antes, iniciaránse todos os trámites para asignaturas de convenios para conceder unha subvención a Aspromor de 70.000 euros e a Cofradía de Pescadores unha por 25.000. Que tamén lle digo, señor Valentín, que isto non é unha subvención para un ano. A idea é manter estas subvencións e se podemos incrementalas o resto de anos. É dicir, que Aspromor pasou de 20.000 mentre eu son alcalde, ou fun alcalde, pasou de 20.000 a 35.000, 15.000. de 15.000 a 35.000. Perdón, de 15.000 a 35.000 e agora pasa de 35.000 a 70.000. É dicir, que pasa de 15.000 a 70.000 euros. Espero poder darles máis se necesitan. E a cofradía, o mesmo. Mantivemos, desde o primeiro momento, desde o 2015, a subvención nominativa de 18.800 euros que tiña. O ano pasado, polo motivo que sexa, non se lle puido dar, subimos a 25.000 e a proposta de goberno é que todos os anos teña esta cantidad de 25.000 euros no seu convenio, co cal non tardará moito en recuperar o que non lle demos o ano pasado. Que non se trata de recuperar, trátase de axudarles ano a ano nos gastos que teñen. Despois, en canto aos convenios, nós xa nos puñemos en contacto con Aspromor para que o seu asesor empece a mirar e fale con eles e logo fale con nosotros
en que liña teñen que ir os convenios para que eles non teñan problemas á hora de xustificación. O goberno non mira a xustificación, señora Rego, que mira a xustificación son os técnicos, e os técnicos son os que dicen se está ben xustificado ou non está ben xustificado. Ben sabe vostede que non é o alcalde o que mira se a documentación está toda entregada, se está claro, se non está claro, se está a tempo, ou se non está, ou se hai que pedir máis ou pedir menos, son os técnicos. Pero, bueno, de aquí no Concello, que é o importante, xa se vai a facer adiantar todos os trámites nos convenios, tanto ca cofradía, que é sinxelo, como con as Promor, para que non teñan problemas no tema da xustificación. Eso de que non me acordei das Promor, ni non me acordei da cofradía, simplemente lle quero dicir que non é certo. Xa non lle digo que sexa mentira, digo que non é certo, non? Bueno, a subvención que lle damos por emerxencia xa teñen ingresada. Tardou máis do que eu quixera, pero teñen ingresada. E nada máis pola miña parte, Valentín, con esas palabras. Muchísimas gracias, señor alcalde. Nosotros, cando presentamos esta moción, a presentamos porque entendemos que é de xustiza. É que non lles estamos dando nada, que aquí parece que estamos dando algo a unha asociación e a unha cofradía cando non tiña nada, non. Era súa e vostede unilateralmente ya quitou. Eso no ano 20, pero que no ano 21 vostede dice no seu presuposto, que ahora defenden os dous, que me dá moita gracia velos os dous defendendo un presuposto con 70.000 euros para piscinas sin piscina. Unha maravilla, se vostede pensa que eu vou a aprobar eso, e con 0 euros para emerxencia social. Se vostede cree que nosotros vamos a aprobar eso, le falla o que queira, pero nosotros non. E digo máis, mire, vostede decía que lle daba 25 a cofradía de Espasante. Non. Sí, non? Este ano 25. Vale, 25. E 70.000 as Promor. Na comisión, eu non vou á comisión, vai outra xente do meu partido, e aí se ofrecía 40.000 euros, se recorda vostede ben. E a proposta do Partido Popular era 70.000, pero non porque inventáramos nada, é sumar o do ano 20 co do ano 21, e dá 70.000. 35 más 35. Non nos inventamos nada, nin lles demos a maiores, simplemente o que era seu, nada máis. O Partido Popular non é que sea magnánimo, que bueno, non, o que é de xustiza. E iso foi o que pedimos. E isto plantexamos para enmendar a plana do que vostede votou a abstención, sí. Porque desta maneira, nesta moción, se sale adiante, pois se vai a poder pagar o que corresponde aos señores da cofradía de pescadores de Espasante, que se vostede ve na cuantía pon que percibirán 37.600 euros. Que sabe vostede de onde saquei esa cifra? Pois de sumar el año 20 con el año 21. Non se le ha dado nada. Las matemáticas, ya le dije, señor alcalde, que son una ciencia exacta. Se suma y da. No hay más historia, ni hay que inventar nada más. Le digo más, en diciembre a voz de Galicia decía, el alcalde no sabe por qué no recibieron el dinero. Esto es de trata. El alcalde no lo sabe. Bueno, pues entonces, ¿qué no sabe? A mí si me dice usted, ¿qué no sabe? Por esta cuestión, lle dimitiron 3 membros do goberno e 7 da súa executiva. Non llevo aquí a leer aqueles escritos que lle dirixiron aquí e na prensa e tal. Por lo tanto, señor alcalde, o que eu traigo aquí como Partido Popular hoxe non é máis que algo de xustiza para a asociación As Promor e para a cofradía Espasante, nada máis. E sale de la suma del ejercicio 20 y 21. E ahora ustedes voten en conciencia. Se lo quieren dar, que no le damos nada, le damos lo que tienen en justicia concedido. O voten otra vez ustedes ese presupuesto tan maravilloso que le resta a la cofradía de 37.800 euros a 25.000. Y ahora se lo van a explicar ustedes allí, yo no sé qué le van a contar. Tenemos mucha suerte de que tenemos asociaciones y tenemos gente que es gente de paz. Porque esto sucede en cualquier otro sitio y aquí, bueno, habría, no sé, pero caceroladas o lo que fuera, porque es impresionante. Pero tenemos mucha suerte que tenemos un pueblo muy educado.
un concello moi educado, y aunque se le quiten unilateralmente sus dineros que estaban esperando para cuadrar sus balances anuales, pues aún así se callan y siguen trabajando. Muchas gracias y votaremos en conciencia, señor alcalde. Muchas gracias. Señor Valentín, ten vostede razón que temos un pueblo de respeto e de educación, mal que lle pese, senón estaría aplaudindo. No, Pero voulle dicir, mire, vostedes os presupostos do Concello votaron yo pensé que iba a acabar eu. El señor secretario, ¿cómo hay? pero voy a falar eu ahora mismo desto. ¿Y eso cómo hay? Usted non me pode quitar a miña palabra. Pero é que non sei por qué Bueno, pero teño a palabra. Vale. Creo Entonces- que dixo vostede que acababa eu. Voulle dicir, no pleno teño a palabra. Na calle igual a ten vostede. No, no. En verdade son mentiras. No, no. Voulle dicir, Eso non ven a nada o que acaba de dicir. señor Valentín, por Vostede favor. dice sempre respeto institucional, acórdese que eu son concelleiro como vostede. Señor Valentín, escoíteme Eu un non sei a que pouco. ven eso da calle, non entendo nada. Señor Valentín. Bueno, señor Valentín, pero Señor vostede Valentín, respete señor a secretario, institución. primeira chamada a orden. Es un pouco excesivo, non? Eu creo. Vai sair do pleno, asegúrollo. Estou desexando. Non está Candales hoxe. Bueno, Sí, tenemos, sí. Bueno, Está Candales. Sí, Eh, lo otro. E voulle dicir, mire, vostedes, como dixen, nos presupostos non fixeron aportación ninguna. Fixoa primeiro Ortigueira. Non estaría vostede ali. Non, as aportacións fanse por registro e non están. Exactamente. E despois voulle dicir, como lle dixen antes, estas axudas non son para un ano, son para máis dun ano. E despois tamén lle digo outra cousa. Esta moción xa adiante ou non saia, xa lle dixen con o noso voto, non sei se lle mencionei, vou dicir agora, vai ser a abstención sobre este tema, porque xa non ten sentido a moción, e tampouco non estamos en contra de que se lle den as axudas, pero é unha intención ¿Por É qué no unha tiene- por qué no tiene tiene. sentido? é unha intención Se política. vota. É unha intención política. Ah, bueno, eso es otro Manteño un orden. asunto. Eso es otro asunto. Entonces las de primero Ortigueira e las ordenanzas Pode tamén manter es intención pode política. manter o silencio, por favor. Poden manter o silencio. É unha intención política. Vamos a votala e a partir de aí o que vai levar a que as Promor e a Cofradía cobren estas axudas é a aprobación do presuposto co voto a favor do Goberno e a extensión de primeiro Muy Ortigueira. bien. Nada máis. Ya está, hay que correr, ya Bueno, está. pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vamos ao seguinte punto. No hay más, ¿no? E, bueno, deixar dentro da actividade de control as resolucións dictadas pola alcaldía dentro da última sesión ordinaria, xa a teñen. Acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local dentro da última sesión ordinaria, teñen datos tamén. Estado de execución das iniciativas aprobadas polo Pleno e instancia dos grupos políticos municipais. Ben, respecto a isto, no último pleno ordinario nos presentou unha moción unha iniciativa e as aprobadas con anterioridade non hai ninguna nova información da que se deu contra que teñan desde a última sesión ordinaria. Agás co asunto da rescisión dos consorcios dos montes catalogados que se factura territorial da Coruña pasado 18 de febreiro e envíanos un escrito informando sobre a situación do mesmo que en síntesis di: lembrámoslle que a cancelación dos consorcios non supón o traspaso inmediato da xestión forestal dos montes catalogados de utilidade pública, xa que nestes montes a xestión, as concesións administrativas, infraccións, sancións e aproveitamentos están regulamentados na Lei Sectoriais dos Montes de Galicia e de España. Co fin de pôr en marcha a cancelación dos consorcios, aproveitamos a ocasión de que está a ser programado un aproveitamento por rareo no monte catalogado Monte Calvelo, consorcio número 2042-385, para darlle traslado de información deste monte e tramitar a dita cancelación. O consorcio Monte Calvelo tiña unha débeda de 2.190 euros. O aproveitamento por rareo de 12 hectáreas tasado en 2.580,90 euros, as resultas da medición final das toneladas que se extraían no monte, e que agora lle notificamos. Pode servir para cancelar parcialmente a dita débeda. En calquer caso, o Concello sempre pode cancelar antes efectuando unha transferencia bancaria ao número de conta que nos din, do Banco Santander. A aceptación das contas do consorcio, de ser o caso a cancelación da débeda, é un requisito imprescindible para poder tramitar a cancelación do consorcio. Está previsto tamén un tratamento silvícola de 18 hectáreas de roza poda e eliminación de restos tras a realización do aproveitamento forestal con un investimento total de 30.071 euros.
Estes traballos terán a consideración de tratamentos preventivos, polo que non suporá anotar ninguna cantidade como débeda na contabilidade do consorcio e producirá unha mellora sustancial do seu estado forestal. De todas as maneiras, a cancelación do consorcio non impide a súa realización, sendo o Monte Calvelo un monte catalogado de utilidade pública no que a súa xestión depende da Administración Forestal. Respecto ao conflito que mantemos coa empresa Norfor ou Ence, pola ocupación de parte do monte da finca que a dita empresa denomina o vínculo e o víncalo. Teño un error aí de nombre. Bueno, o topógrafo do servicio fixo recentemente un replantexo dos piquetes do desviamento ao redor de dita finca, o que corrobora o xa referido no noso escrito de data 1 de febreiro de 2017 sobre a inclusión case total da parcela número 464 do polígono 24 do Concello de Ortigueira, no monte deslindado, que o Concello pode instar a recuperación posesoria dos montes catalogados posuídos indebidamente por terceiros. O 6 de xullo de 2020 foi expresamente denegada a Norfor unha solicitud de autorización para cortar na dita parcela do monte por non acreditar a titularidade da parcela obxecto de aproveitamento. Polo que se refire aos montes Panda e Faladora, existen conflitos de titularidade de fincas, polo que é necesario aclarar previamente a situación posesoria e titularidade de ditos montes consorciados para acometer a elaboración dun proxecto de ordenación forestal. A cancelación de ditos consorcios podría levarse a cabo sen ter elaborados e aprobados os plans de ordenación dos montes por carecer de débedas. No tocante ao consorcio Monte Catalogado de Utilidade Pública Carabelote e outros, achegaremoslle copia do plan de ordenación canto dispoñamos delas para cancelar o consorcio. Bueno, quero dicirles que con isto deus un paso importante no tema dos consorcios, está posto en marcha todos os trámites e seguiremos pendientes deso. Como vedes, ainda temos unha débeda, despois de todos os anos, unha débeda de 2.190 euros que temos que, cando menos, cancelala. Aquí temos un aproveitamento por rareo de 12 hectáreas, que non digo nada, 12 hectáreas que se tasan 2.580,90 euros. Eso, calquera que entenda un pouco de madeira sabe que por moi pouco, por mal que o fagamos, vamos a sacar máis rentabilidade que o consorcio que temos ahora mesmo. Estamos falando de 12 hectáreas, 2.590, ainda que sea un rareo. Bueno, é o que lles podo dicir. Despois, en canto a parte de rogos e preguntas, únicamente quedaron sin contestar as realizadas por Partido Popular, porque paso a respondelas, ainda que a maioría logo xa se poden dar por contestadas. Cando tomarán posesión os tres concelleiros, xa tomaron posesión o día 11 de marzo. Quen vai ser o conselleiro de Facenda, Urbanismo, Patrimonio e de Cultura, non os días xa sabrán quen son os concelleiros e cal vai ser o reparto de concellerías. De momento está sin decretar, posiblemente mañá xa saia o decreto cas concellerías e as persoas delegadas. Quen vai a negociar os orzamentos? Tivemos varias reunións xa cos distintos grupos, en iso creo que non terán dúda. Os orzamentos se enviou a conta xeral presentouse o 4 de febreiro, e a pregunta relativa pós 2021 xa creo que xa non é necesario, foron aprobados o 2 de febreiro. En canto aos datos do COVID-19, eu informo o que me informa da área sanitaria de Ferrol. Infórmame diariamente o señor Ángel Facio, como sabe, e eu transmito o que me di ele. E despois, a nivel da xunta, todo eso sabe outra información, e a mí o que me di é que os datos que temos positivos que son esos, e que eu que debo transmitir, eu fago o que me di. Despois temos de Primeiro Ortigueira rogos e preguntas presentadas por Primeiro Ortigueira. No pleno do mes de xullo, preguntounos polos contedores de aceite doméstico. Estamos xa o comentei con Juan Cao para que se volvan a restituir, a ver que empresa e en que condicións non os pode poñer. Había algún problema en canto a forma de contratación desta empresa. En todo caso, se quere en algún momento falar con o secretario, pois podría preguntar cal é o tema. Hai, días que vimos ouvindo os problemas da Praga das Palmeras, que hai cercanos a Coruña. Aquí de momento eu non vi nada desto. Non estaría de máis que unha empresa lle fixera unha inspección por se eles ven algo máis que nosotros no tema das palmeras. Sí que é verdad que temos exemplares en moitos xardís e algún grande.
Poderia facer unha aclaración canto ao tema das palmeras? Sí. No tratamento que están facendo na Coruña, en Oleiros e por aí, son tratamentos preventivos, Sí, porque a plaga, bueno, vostede Sí, ademais sí, sabe deste tema, a plaga destroza as palmeras, entonces son tratamentos preventivos os que falamos. Sí, nos podemos a consulta unha empresa especializada e si consideramos, volvo a comentar outro no pleno. Bueno, despois a zona da avenida da Escola de Gaitas, por onde está a banca, ten un pavimento das aceras totalmente destrozado, o que provoca tropezos e caídas de veciños, cando ten previsto reparar esas aceras. Bueno, non recordo se xa les dixera que consultara para facer esa zona de proxecto con arquitecta externa, neste caso Amadora Roca, e claro, e o tema que temos é que hai que facer todo o tramo. E despois, aparte de facer todo o tramo, temos as canalizacións, que de facelo ben. Necesitamos unha partida importante económica para toda esa zona. E logo que comentei tamén con Juan Cao foi de reparar esa zona dunha forma provisional e a ver que solución nos dá para manter a estética un pouco, porque non as losetas que hai estamos intentando a ver se as hai nalgún almacén por algún sitio, esas mesmas losetas, e non lles está sendo fácil de atopalas. Logo a ver se hai algún tipo de un hormigón, algo que estéticamente non quede mal, un hormigón coloreado ou algún tipo de acorde entre a zona nova e a zona vella. Vamos a ver o que poden facer. Aí rompen por montar os coches encima continuamente, e tamén parece que rompeu bastante de cando se fixo ali obra. Hai anos que se fixo ali o edificio, tamén que rompeu bastante esa zona por este motivo. O que si pediríamos un pouco públicamente que, por favor, que non nos... Bueno, agora xa está moi roto todo, pero no seu momento que intenten non montar con coches as aceras, porque sí que pásanos estas cousas. Pero, bueno, falado está, e a ver, o presuposto que me deu cando menos aproximado era moi alto, pasaba de 300.000 euros e nese momento para este ano non podíamos acometerlo. E tampouco se pode romper, porque non podemos parar diante de MEN ou parar diante o BBV, o resto xa o faremos, non? Bueno, iremos facendo, pois, según podamos, non? Cantos autónomos ou empresas están pendientes de cobrar as líneas de axudas, bueno, foronse pagando todas as que son de carácter físico, non sei, en temas xurídicos que se nos queda alguna por pagar de COVID, entidades xurídicas, axudas nominativas, creo que sí, alguna. Se inició el expediente. Sí, vale. Inició el tramo. E incluso hoxe estuvamos pagando algunhas que quedaban, que tiñan pendientes de aportar algún tipo de documentación ou por outros motivos que non podemos comentar aquí no pleno. Bueno, hai anos, cando ainda era alcalde Rafael Quirón, os veciños de Ladrillo solicitaron por escrito a reducción da velocidade na estrada C862 á altura de Barbeita, en Ladrillo, de 70 a 50 km/h, por estar ubicada unha parada de bus escolar. Estes veciños volveron a solicitar o mismo en 2018 e ainda non se lles contestou nada, e a súa solicitude non foi atendida. Vais atender esta solicitude? Sí, bueno, eu falei ali con aí, creo que teve no 2018, que me chamou Yolanda Penafustos, non? E si, en ese momento, sí que se mirou e sí que nos respondeu a Xunta de Galicia. E a cartera, bueno, a cartera económica da Xunta de Galicia, e non sei se teño por aquí, sí. A contestación é de 10 de xaneiro de 2019 e dinos que é solicitude de reducción de velocidade. Co día 27 de novembro de 2018 se recebeu o escrito do Concello, resumindo un pouco, que o treito está limitado a 70 e que entre dous puntos xa está limitado a 50. O treito limitado a 70 non é urbano, non hai cruces peligrosos, ten unha beira rúa de un metro de ancho, e non hai vivendas ou peches próximos á calzada ou cruces ou sin visibilidade que poden supoñer un peligro para os vehículos que circulan pola estrada. Por estes motivos, considerase que o límite de 70 e axeitadas características do treito non existe xustificación para rebaixar a velocidade a 50. E por outra, bueno, non nos dan a razón en este tema, non? Eu agora mesmo non me recordo si falei con Yolanda, sei que falei naquele momento, non me recordo
creo que non lle contestei de que viñera a notificación da Xunta denegando ese cambio. Un error meu é un error. Pero, bueno, si se fixose ese trámite, e claro, nesa carretera, pois de momento non podemos actuar, que é competencia municipal. Pido disculpas por non lle haber comunicado a Yolanda, a todos os veciños que teñen ali o tempo. Podese mandar esa contestación á persona que requeriu a persona que fixo a solicitud, en este caso foi Yolanda, para que por lo menos se den por contestados. Sí, ou a asociación de veciños tamén. E os dous. Bueno, no mesmo lugar de Barbeite que hai 2 camiños públicos que están totalmente cheos de maleza por lo que é imposible o tránsito a pé. Hai 5 nenos que coen un escolar que teñen que ir pola estrada xeral, co peligro coen que conleva. E non ter, limpos estes camiños, eu creo que sei que familiar me parece, o que non sei cales son os camiños, porque onde teñen eles a vivenda, a pista é unha pista, está limpia, hasta a vivenda. Despois da vivenda, hacia o galeo, ese sí que se desbroza, pero non é o caso. Desbrozase pois 1 ou 2 veces ao ano, pero non é o caso por onde discorren eles. Esta é unha pista nova que se fixo. Non sei se eses camiños serán públicos, non o teño claro, pero hai que mirarlo, vaise mirar. Envío esas fotos dos camiños para que... Claro, pero eu entendo que baixan, non sei, teño que mirar porque eu creo que baixan por camiños privados, pero vou mirar. Miraremos e se é público, pois faise a limpeza. O do convenio das Formos xa está falado. Despois temos a área que do Campo da Torre que necesita mantemento. En canto á área do Campo da Torre temos algún problema en esa zona, porque parece ser que hai un propietario, antes estabas facendo o mantemento, incluso penso que se fixo obra en toda esa zona, e agora o propietario dinos que esa zona que del e que non permite ni o estacionamento, ni o paso, ni nada de nada. Entón, nos o que acordamos foi aclarar ben esa situación e facer o que é o deslinde do parque. Si é así, eu digo que se fixo moita obra en terreo privado. Vamos a mirar si é a situación. Pode estar o propietario nun error ou no seu momento o Concello tamén cometeu aí un error, non sei, vamos a mirar. Vale, xa de feito xa votou varias veces a xente dali que non pode estar aí en esa zona porque é privada. Eu non lle digo que sí nin que non, hai que comprobar. Vamos a mirar e xa nos dirán. Despois, en canto a zona do Murito, fixose algún tipo de intervención na estrutura de madeira e o resto hai que, como noutros sitios, o que falamos cando veu a conselleira, temos que cambiar a madeira en logo todo o paseo, se no Murito ou no resto. As escaleras de momento están ben, si é verdad que esvaran bastante, plantexamos algún tipo de solución como unha rejilla ou algo así para que non resbale tanto no suelo, metálica, pero despois a madeira e o que está no mar e todo eso temos que ir sustituindo nel. É unha zona moi bonita, pero a madeira dura o que dura. O mellor hai algún tipo de iniciativa por parte da Consellería para esa zona e se nos pode incluir esta parte, pois moitísimo mellor, a ver se o conseguimos. A idea tamén é a ver se cortamos eucaliptos pola parte de abaixo da carretera, non sei se eles darán orden deso ou non, para que se poida visualizar toda a ría. E a Diputación tamén lle vamos a trasladar a ver se conseguimos que se faiga un carril bici dende Ortigueira por toda a circunvalación hasta a praia. Agora, tendo en conta que eses 10 metros que había de plantación forestal pois xa non se poden ter, pois a ver se nos fan caso. Quedaría ben para todos os vecinos, a ver se conseguimos. E desta parte, un momento, en Loiva, a pista do Outeiro hacia Piñeiros ou Igrexa está en moi mal estado debido ás crecidas do río provocadas pola falta de limpeza. É un problema recurrente de todos os invernos e que deberíase buscar solución. Si, isto xa viña, me parece que no goberno anterior. E despois no mandato meu anterior tamén, é un tema de limpeza do río. As nosas máquinas foron ali en algunhas ocasións e agora é un tema tamén donde a ver se entre nosotros e Aguas de Galicia se pode buscar unha solución definitiva, ou facer algún tipo de obra na ponte ou
ou como sea, pero bueno, trátase de Podría eso. decir algo? Sí, espera un momento. Ahora mismo non. Despois, hai meses comentamos o problema do control na colonia de felinos en Espasante. Sí, este problema foi controlado do Espasante, persiste o mismo problema aquí en Ortigueira. Sí, son consciente de que zona é. E pedimos que o goberno local se poña en contacto cos veterinarios do Concello para intentar controlar estas colonias de felinos. Vale, faremos eso, sí. Isabel, sí. Si no, eu referente ao arreglo desa pista, precisamente, eu entendo que lle dixeran así, pero mire, se a crecida do río chega á súa iglesia, entón a feira, Xiloi e a carretera desaparece. É dicir, onde hai o problema do río é en tras do río, precisamente. Non chega nin ás casas do outeiro esas crecidas. Esta concelleira, se tuveramos a reunión para as pistas, como propoñíamos, era unha pista a incluir no programa Agader, porque están as veigas do outeiro dun lado ao outro. E usted ben sabe onde está a iglesia de Loiva e onde está o río na costa. Entón, xa lle digo que se chegara ali o río de... E dicimos a pista que non decimos que ten súa iglesia. Si non, aquí pon a pista do outeiro hacia Piñeiro e súa iglesia. Concretamente, onde está desbordamento é no lugar detrás do río. Onde están as cachendas, concretamente. Aproveito tamén para facer un pouco de publicidade. Nada, era simplemente aclarar esa pista. Sí, bueno, se é unha forma, se é por motivos e por outro, nós temos que... Claro, pero se leva... quero dicir que se a competencia municipal ou se a colaboración con Aguas de Galicia, temos que... E leva 11 anos sin repararse esa pista. Bueno, sea como sea, temos que actuar. Sí. Sí, bueno, teño robos, non sei se os fago agora, espero acabar as preguntas. Sí, non, podemos empezar con robos e preguntas, pero un pouco por orden para o seguinte pleno. Non sei se as van a meter agora. Eu non teño máis preguntas agora que responder. Pero luego nos facer po siguiente. Sí, como non. Claro. Sí, pero facemos o orden de intervención igual que en todo. Vale. Claro, decir, cando nos toca os robos, pono ela, non? Sí, primeiro robos, despois preguntas, cada unha. O sea, empezo por os robos. Sí. Bueno, o señor Penabad, rógolle que sea a última vez que me diga que eu bloqueo a intervención. Mire, eu estou no medio dereito de solicitar a información e vostede está na obligación de darme. Eu entendo que a información que eu solicito non lle gusta a vostede, porque gracias a solicitar a acta de inspección da Xunta de Galicia, a continuación temos un pleno de servicios sociales. Eu entendo que non lle guste que eu pida as facturas de reparación do camión da basura cando se sabe que se gastan 37.000 euros no camión da basura. Recórdolle tamén que ainda me falta documentación por entregar, desde hai casi un ano. Recórdolle que me falta a certificación do seguro do camión da basura. Recórdolle que me falta a ficha técnica todavía do dumper. Recórdolle que me falta tamén saber canta tonelada de basura se recaudou, se recolleu, etcétera, señor. Quero dicir que, se fai o favor, non me volva a dicir que bloqueo os servicios de intervención nin ningún outro servicio. En todo caso, bloqueará usted con non facer os decretos cando os ten que facer. Continuo. Rógolle que tanto vostede como os seus concelleiros do seu grupo, cando teñan que volver a facer unha comparecencia, pois miren algún documental ou en algo para saber de que se trata unha comparecencia. Unha comparecencia non son uns discursos, non. Unha comparecencia é contestar ás preguntas que lle fan a oposición. Iso é unha comparecencia. Vostede que tanto di nivel político e respeto á institución. Pois respétenos un pouco tamén a nosotros. Despois, por último, teño moi pouquinhos robos, rógolle que cando adxudiquen o contrato da limpieza e se teña que contratar o personal, que se faiga, que non se faiga como cando se contratou de outra vez, que se faiga con total transparencia, indo ás institucións e aos organismos onde están as persoas demandantes de empleo. Non teño máis robos, meus muros. Empezo com as preguntas? Sí. Mire, voulle dar a enhoraboa. Non sei se é usted só concelleiro de obras, porque por fin
casi 5 anos despois, sacouse a plancha de San Adrián. Enhoraboa, señor alcalde. Acaba de falar dos montes desconsorciados, pero notei en falta a Fonte do Toxo e Penabranca, en Loiba, e tamén notei de menos o de Mera. Que pasa con eses desconsorcios? Non nos contestaron sobre eso. Eu dei a carta, piden a carta e xa den a carta. Non, entonces é que entendo que se fixo un desconsorcio conxunto. Bueno, eu dei a contestación que nos deu a Xunta. Nós solicitamos o desconsorcio de todos os montes do Concello de Ortigueira. Pero a Xunta contesta sobre eses. Logo contestará sobre os montes que faltan. Bueno, iso están dicindo vostedes, non sei. Vale. Seguinte pregunta. Funciona a climatización da Escola de Música? Poden explicar como na obra da instalación do ascensor ao Salón de Plenos deste Concello aprobado no POS, sendo adxudicataria unha empresa, levamos visto xa 3. A adxudicataria, en tema de electricidade, fixemos un recoñecemento extrajudicial de 3.500 e agora, últimamente, estamos vendo unha empresa de pintura local. Gostaríame que me explicara ese proceder, vamos. Como pensa facer o mantenimento da depuradora en Espasante? E outra. Cando pensa facer as tareas ou as gestións para intentar dunha vez arreglar a zanxa que temos en Francisco Santiago, que levamos anos? E tamén en Francisco de Santiago, como van os trámites para a piscina aquela que temos tamén en Francisco Santiago? Sabe perfectamente a cal me refiro. Mire, o outro día, cando vostede colocou un bando, os hosteleros acudiron á página web deste Concello para velo. Resulta que o bando, o último bando que vostede colgou na página web, é do Festival do Mundo Celta do ano 2019. Cando vai vostede actualizar a página, a parte diso? Todavía figura como concelleira que ni tomou posesión Guadalupe Pérez Martínez. E, señora Franco, usted non aparece. Pero estamos pagando a un mantenimento, como podemos ver nas facturas. Mire, Loiba solicita que se reparen as pistas do monte comunal e tamén unha intervención para intentar que non haxa incendios no próximo brao. Recórdolle que ten que invertir o 40% pola lei de montes de todo o que se recaude nese parque eólico en dito monte, non? Cando ten previsto convocar os hosteleros para empezar a tramitar e a facer o reglamento? Por que se cambiou de taller donde se reparaba antes o camión de basura? Para cando o saneamento do baleo? Para cando o pago de subvencións aos deportistas, xa que vostedes lles dixeron en decembro que iba a ser en decembro, pero, claro, non de que ano? Cando vai reclamar e facer os trámites para a reclamación da subvención do Concelter? Por que se compra, e isto é un modo tal, por que compramos nun taller de automoción unhos guantes de nitrilo por un importe de 2.520 euros, digo, nun taller, que nos sale cada par de guantes a 7,88. Bueno, evidentemente o motivo económico non foi. Se falou que as partes implicadas á hora de cortar as rúas tanto en Espasante como en Ortigueira, partes implicadas, refírome, veciños, hosteleros, repartidores, etc. Este Concello ten a presidencia da comunidade de propietarios do parking da avenida, non? Empezou vostede a facer todas as actuacións que se acordaron nesa reunión? Xa que se falou, e o dixo a señora Franco, as axudas aos hosteleros, cando van ser pagadas as do sector primario tamén. Despois, o que dixen antes co tema das Promor, cando nos vamos sentar
para, cando nos vamos a sentar, para intentar darle unha solución aos carreos das Promor. E como non, ben sabe que a mí me encantan as fotos, e o señor Calmín xa me copiou. Miren, vostede teñen conocemento desde decembro da instalación da fibra en Mera, verdad que sí? Estas son o estado, despois da instalación das baldosas por onde pasa todas as persoas. Ustedes teñen conocemento desde o mes de decembro do estado no que está as aceras en Mera, e as queixas dos viandantes evidentemente son continuas, e eu traigoas aquí para que se poida ver como están desniveladas. Será que en Centristas, como temos non temos licenciados, nin ingenieros, nin... non, deso non temos, pero albañiles temos, sabe? Entonces, para dicirle que están desfeitas. Mire, esta pista, que a verdade é que xa me ten, xa lle gardo un cariño, é a pista do Chaelo. Xa lle dixe na outra legislatura e volvo a dicir agora. Esta pista era para ser reparada no pos do ano 2018. Vostede repárana en outubro do ano 2020. Aquí sabe que hai unha persona usuaria das Promor, que xa pasou o problema que pasou. Be, como dixe, en Centristas non haberá ingenieros ni nada disto, pero hai traballadores e hai albañiles. Mire, isto pasa polas súas subidas e baixadas de Diputación, que tanto aforra. Be, mire, esta pista, dime, porque eu non sei, evidentemente, que hai que facer como un arrimo que ten un coste de uns 70.000 euros. Ahora gastamos o pos nisto, pero como comprenderá, isto non se pode pasar ningún, casi prácticamente é intransitable, e cando veña o inverno, pois volverá a pasar o mesmo. É dicir, que se gastaron uns cartos e non está dando un servicio porque 4 meses despois xa volvemos a estar no mismo. Mire, espasante, ve, outra. Esta, seguro que lle soa tamén, é no río, non? Aquí, chegando casi á farmacia, aquí houve un accidente. Entonces, estas vallas, pois, desapareceron. Ven a peligrosidade, hai uns conos. Eu calculo que levará un ano así, pero o problema non é iso, é que o problema é que isto foi un coche, o coche está identificado, e non se fixo a reclamación. Explíqueme vostede esta dixadez, pero bueno, se usted ve que aquí non hai peligro ningún de caer no río, hombre, moita auga non trae, pero, mire, que quere que lle digan? Un ano despois, e ainda non se lle reclamou o seguro do coche, igual que a farola da calle Concordia. Sigo con Loiba. En Loiba, peligro de derrumbe nunha zona turística. Furnas, señor, ese que está cerquiña do Banco Mellor do Mundo, que tanta xente vai e todo, bueno, pois mire, as casetas, esta foi unha antiga fábrica de Salazón, non sei se vostede o recordará, pero digo eu, están os cristales todos rotos, prácticamente xa non temos rampa, é dicir, xa non podemos acceder ao que é a playa de Coiros que hai, e pois terá que falar vostede con Costas ou con calquén poñerse, porque isto verdadeiramente é penoso o estado no que están as casetas, porque non hai cristales, o teito está a punto de levantarse e é o desastre tal e como está. E por último sigo, Isla de Mera. Isla de Mera precisa un tratamento tellado antióxido para evitar que isto dentro dunhos anos pois acabe como a maioría de todas as cousas de todos os edificios que ten este concello. É moi fácil, ten que aplicar nada máis que un tratamento no tellado de óxido para a súa conservación. E non teño ninguna máis, señor Muros. Ben, pois xa miramos todas as cousas e contestamos. No, faigas, a mí non me conteste, faigas. Sí, Ana. Sí, teño dous rogos. O primeiro é rogolle que de maneira urxente o Concello se poña en contacto coa Valedora do Pobo
para expoñer a queixa dos gandeiros da Frieira que dende a Consellería de Medio Ambiente que expliquen por que na última semana apareceron ata 8 lobos na zona de Mega, San Claudio, Senra e o Ermo, cando eles din que nunca, jamás na historia, se viran lobos en toda esa zona. Segundo, rógolle que se poña en contacto tamén coa Diputación da Coruña e co seu presidente para que permitan acceder ás sociedades civís nas que están constituídas moitas das explotacións gandeiras neste concello, as axudas PEL da Diputación, xa que levan 2 anos dos que están explícitamente excluídos. Nada máis, non tengo que responder. E preguntas? As preguntas as fixen por escrito. Ben, gracias. Valentín. Gracias, señor alcalde. Lobos, primeiro. Sí. Eu teño un... E rogamos que lle conteste aos veciños cando meten documentos por registro nun plazo razonable. Ahora lle vou a decir por qué. Ese é o único rogo que lle temos para esta ocasión. A primeira pregunta que lle plantexamos é que moitos veciños nos preguntan logo de ver os concelleiros tomar posesión, me dicen que concellería vai ocupar o señor Miguel Yáñez, cal vai a ser ocupada por o señor José Luis Pérez, e a terceira pregunta é que concellería vai a ser ocupada por a señora María Lameras. Os veciños están deseosos de saber cales son esas competencias que van a ter asignadas, non? A cuarta pregunta, o veciño de Garreta sigue sin saber por parte do Concello quen é o dono ou donos da antigua rectoral. Quere saber algo sobre este particular e sobre todo lle preocupa si vamos a deixar de que está caducado o plazo para reclamar os cartos que dice que foron 50.000 euros e tal. Entonces, me gustaría que contestara para que o veciño de Garreta pois deixara de estar tan preocupado por este asunto. O veciño Álvaro Laforet me dice que meteu por registro, e aquí o teño, perdón, aquí, unha serie de documentación en relación a unha pista que lle enseño. Aí teñen vostedes como está a pista que accede á súa casa, e a última, pois, para que vexan pois, como este home tal. É un veciño de Senra, me dice que meteu por registro isto no ano 19 e me adxunta que pagou xa o amaño daquela maneira por un importe superior aos 600 euros de morrillo e demais. Falou, dice que co concelleiro, non sei se é certo ou non, e que, polo menos, que lle contesten se é competencia nosa ou non, e se lle ten que amañar, ou polo menos para que poida pasar para a súa casa, porque tal como vin eu ali, pois iso está feito un desastre. E por último, non lle temos máis preguntas, cal é o importe final da Praza Isabel II? Hai moitos veciños que queren saber esta cuestión. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, gracias a ustedes. Despois contestamos no siguiente pleno a todas as preguntas. Levantamos... Sí. Pero la oración de cuenta de las resoluciones hay que decir. Resolución da alcaldía. Yo sé que se me pasa. Resolucións, si no, si lo dices, sí. Sí. Resolucións dictadas por la alcaldía en la última sesión ordinaria, si lo tenéis, ¿no? Resolucións da alcaldía. Es un dar cuenta. No se te pasó ya. No. No, se te pasó a ti. Bueno, pues perdón. Bueno, importante que te des conta das resolucións todas da alcaldía. Y bueno, procedemos a levantar sesión. Sí, levantamos sesión, gracias a todos.